Non queres caldo? Toma 5 cuncas. Hai 4 anos en Galicia houve un bipartito ao que os galegos dixeron basta, porque estaban fartos das súas discusións absurdas, das súas imposicións ideolóxicas, dos seus desbaratos. Os galegos votaron e Galicia recuperou a normalidade política. Pero naqueles partidos montouse a gran liorta. Aproveitando o barullo, Pachi Vázquez fixose co PSOE galego coa promesa de que máis adiante xa se elixiría alguén máis competente. E o BNG empezou unha discusión eterna. Esa discusión acabou en que o BNG partiu en 3. E que pasaba mentres no PSOE galego? Que Pachi Vázquez dicía: Que sí, que un día destes vos aviso, esa podedes cambiar de líder. Do BNG marcharon a Nova e Compromiso porque dicían que o BNG estaba controlado pola UPG, que é corrente leninista e aquilo era demasiado radical. E mentres no PSOE... Que sí, que xa vos aviso. A Nova deixou o BNG e asociouse con Frente Popular Galega, que rexeitaba estar no BNG porque era pouco radical. Compromiso, outro que marchara do BNG por radical, ofreceuse a xuntarse á Nova, que agora estaba con Frente Popular Galega, que é máis radical. E a Nova dixolles que non, que eran pouco radicais. O novo Partido Nacionalista Independentista Galego pensou que era mellor marchar con Esquerda Unida, partido con sede en Madrid. E Compromiso dixo que todos eran uns traidores aos que xa non querían ver nin en pintura. E mentres no PSOE... Que sí, que xa vos aviso. O BNG dicía que eses partidos non valían para nada, que aquilo do bipartito fora pouca cousa, que o que facía falta agora era independencia, como dicían algúns cataláns. E Esquerda Unida dicía que se presentaba contra o PP, e contra o PSOE, co que gobernara en Ferrol e non durou ningún ano. E o PSOE... Xa non dá tempo de cambiar. Non lle quedou máis remedio que presentar ao candidato que non querían e que quedou cuarto na votación da súa cidade. O caso é que todos estes xuntos cun hipotético presidente ao que non quere o seu partido con 3 BNG diferentes que se odian entre si e unha Esquerda Unida de regalo, pretenden arranxarse a costa do teu voto e a cambio de que haxa sitio para todos no poder. É dicir, que se os galegos non quixemos caldo bipartito hai 4 anos, agora ofrécennos 5 cuncas. E o que Galicia necesita é que se arranxen os nosos problemas, xuntos e centrados no que importa. Sí, Galicia por riba de todo.